Agora teño que falar de alguén que escribiu algo, pero eu non elixo a quen escribiu, senón que elixo polo que escribiu, que ten algo que ver tamén con isto que relatei antes do meu. Teño firme na memoria a impresión que me causou a lectura de Nos pagos de Win Caló, novela escrita por Xavier Alcalá en 1982, ano no que eu iría retornar, non sabíase para sempre ou por un tempo limitado, a miña terra xenética. E digo xenética porque eu nací en Melilla. Xenética é real dende unha Galicia ideal que dixera Castelao, a cal cheguei en 1953. A mí non me dera tempo a discernir se o galego era útil para algo máis que para defender Galicia facendo uso verbal da nosa fala como idioma que é protesta, como idioma para dar a coñecer en verso ou máis en prosa os atrancos postos no curso dun camiño idiomático global que quere desaugar nun mar cun futuro digno para Galiza. E foi cando lín Nos pagos de Win Caló un relato diferente que usaba empregar o idioma galego para describir unha biografía verdadeira dun emigrado de Galicia radicado alá no sur da Pampa, perto do actual Tandil, no lugar de Win Caló, reservado por Xavier Alcalá co pseudónimo de Luís de Castro Arias. En Guitiriz falábase normalmente en galego dun labrego rico que os avós fixeran cartos na Habana que tiña 7 vacas, pero falar e oír falar en letras de molde en idioma galego, dun galego acaudalado que na Sentina de mediados do século XIX ia de lugar en lugar sempre a cabalo e arrumaba lotes e lotes de centos e centos de becerros mercados polo exército argentino para alimento das tropas, sobrepasaba a miña credibilidade na utilidade tan restrictiva como pensaba eu do noso idioma. Tamén me sobrepasaba ler como envolto nesa nosa lingua galega irrompía o relator sen presuicios, con audacia e con confusión de detalles, polo íntimo interior da vivenda, polos campos e plantíos, polas cortes de gando, vacún e cabalar dun estanceiro radicado na Pampa, facendo falar nun galego sen equívocos, tanto co patrón da estancia, chamada Raquelita, canto co peón de campo que entendía nos labores relacionados con sembras, colleitas, coa vacada, coa cabalería, como se certamente dunha Galicia ideal xurdida ela tal dun feitizo sobre dunha xeografía utópica, cita no outro lado do Atlántico, cun idioma levado pola man de Xavier Alcalá, que se mira como ariete unha pluma de Ñandú chamanlle ao avestruz do sur da Argentina. Ousada e leal a escribir palabras dunha fala tantas xeracións desacreditada para cousas serias que tiña por verse Galicia. Na lectura dos pagos de Win Caló non extrañei toxos nin silveiras, porque o relato levábame con seguridade por paisaxes que oía comentar a miúdo naquel meu contorno accidental e facíame a idea de que a descripción dos costumes, da paisaxe, das causas da xente, ou dos causais, mellor dito, da xente do campo, das chairas sen coto final, mesmo como o Río da Prata, era tecida por un fillo daqueles pagos, daqueles lugares campesiños con terras a pasto ou baixo inmenso espectáculo de trigo, de millo, de xirasol, da pataca, de vacas, vacas e máis vacas que non se dan mirado. Lugares gandeiros con tropas de cabalos, con rebaños laníferos, tanto ou máis multitudinarios co que poden ser os de Castelo ou Extremadura, descritos todos por Alcalá, coa destreza do reseiro afeito a calcular a ollo, centos de unidades a apacentar en as chairas e límites, chamada Pampa polo indio que deixou tal nome como testemunho do seu paso por ese mundo. Incrível para un galego, que medrara até os 18 anos a facendo as pupilas a ollaren a súa terra, tenzas e prados, a caberen xuntos nunha simple mirada, sen ter que volver a cabeza para abarcar tal estreiteza recortada. Nunha cronoloxía que fun enchendo pouco a pouco de feitos históricos galego-argentinos, con datas e datos catuñados en libros crioulos ou principalmente na Enciclopedia dos Gallegos de la Argentina de Alberto Vilanova, non dubidei en incluir o protagonista de Nos pagos de Win Caló e digo, por exemplo, ano 1840, aparece a Marzorca, verdadeira garda pretoriana de Rosas, e engado, chega a Buenos Aires a idade de 18 anos, Luís de Castro Arias. Ano 1878, firma de Tratado de Paz entre o Goberno Nacional Argentino e as tribus indias ranqueis. E poñe a continuación, morre don Luís de Castro Arias.